a inacción que está, en que está incorrendo a Inspección de Traballo diante das denuncias que a CIGA pon casi casi a diario. Movilizámonos para exigir desde xa unha acción real e efectiva da inspección nos casos que estamos denunciando de abusos, de injustizas que as empresas están cometendo contra traballadoras e traballadores. Facémolo coincidindo co encontro de delegadas, onde vimos un exemplo moi gráfico de cal é esa inacción da inspección, non? Temos presentadas nesta mesma oficina de inspección nos últimos 2 anos 40 denuncias de discriminación en diversas empresas a cara ás mulleres, e desas 40 denuncias só temos constancia de que 17 delas foran tramitadas e se fixera algunha actuación. É ben curioso que, mentras se produce este desleixo por parte da inspección diante das denuncias que facemos desde a CIGA, a CIGA, como organización sindical, sí que se nos está exixindo por parte da inspección requerimento tras requerimento que documentemos e que acreditemos que cumprimos coas cuestións relativas á igualdade retributiva e á igualdade nos traballadores e traballadoras. É ben curioso, non? Pero por iso estamos hoxe aquí, para exixir desta inspección, da Inspección de Traballo na Galiza, que se poña as pilas e que dé a resposta ás denuncias que presentamos de injustizas e abusos contra os traballadores e as traballadoras nas empresas. E seguiremos loitando nas numerosas causas que todos os días temos que denunciar, pero seguiremos tamén exixindo da inspección esa acción que lle corresponde na defensa dos traballadores e das traballadoras.